Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more. Rama desde Coruña. Eloi desde Madrid. Noé desde Barcelona. Isto é Nada Original, a croqueta do mundo dos podcasts. Empezamos. Estabades falando precisamente dun tema do que eu tampouco estaba moi enterado, pero non sei se quereríades introducir e cerralos o que estabades falando por se alguén lle resulta interesante ou non. Estaba dicindo, non? Era que o de que aparecese a lata de Bonilla na peli de Parásito, que era simplemente unha maniobra comercial, que era product placement. Apareceu en casi todos os medios españoles e incluso en The Guardian o leín a noticia de que as patacas de Bonilla tuveran un éxito ou un boom moi importante en Corea a raíz do éxito de Parásito, porque aparece. Pero non é así. Bueno, que tuveran como un pico de popularidade ou que tuveran maiores exportacións, que tuveran que exportar a maiores do que vendían normalmente, logo. Porque a raíz de que aparecese do éxito de Parásitos, de que aparecese as patacas de Bonilla na película Parásitos, que tanto, evidentemente, que tuvo moito éxito en Corea, polo que parece estáse volvendo viral ou estáse poñendo de moda entre instagramers e demais, incluso posar con patacas de Bonilla como se fose pues, un símbolo de estatus. Vale. O meu argumento é que é xustamente o contrario. As patacas de Bonilla tiñan ese rollo entre o Instagram coreano, salían en eso, pues, posando con elas e tal, e a raíz de eso foi porque escolleron en poñelas ali tiradas esa escena de Parásitos. A min o que me sorprende é que haya unha suposta aumento da popularidade por ter aparecido nun fotograma de Parásitos que repasado despois, eu desde logo non me acordo de telas visto, vi a película, non me acordo de ter visto a lata de Bonilla, pero polo que vin en internet mirando e tal, realmente só aparece nun fotograma nun momento no que está a familia comendo na mesa do comedor da casa dos ricos e aparece incluso medio tapada con unha das patas da mesa de centro. É dicir, realmente resulta moi inverosímil que a xente se dese conta de que era un bote de patacas Bonilla e que orgánicamente salise eso como ou se fixese viral ou que orgánicamente salise a xente do cine con ganas de comprarse unhas patacas Bonilla. Básicamente. Era que a fama en Corea era a raíz de salir nesa peli. Bueno, entonces non estamos comentando o mismo. Eu sí que as link en The Guardian e polo menos no país, eu creo que incluso no país e no mundo. Eu nin vin a película nin tampouco lle fixen moito caso á noticia esta, vas que eu creo que deben leir algún párrafo e titulares, pero é verdad que hasta porque vosotros mencionastes isto nosotros mencionámoslo no outro grupo de WhatsApp pues meses antes de que salira, un mes antes de que salira os Óscar e tal, o tema das Bonilla e de Parásito. Pero estos días tamén estuvestes falando no Twitter, senón Sí, cruzastes un par de tweets, ¿no? Pero eu creo que tiña a sensación de que fora máis como de rama, ¿no? Que tampouco cheguei a ver que como a noticia que salían era fijadevos como Bonilla é un éxito en Corea xa antes da peli. Sí, no, mirad, el español
El Oscar de Parásitos convierte a la coronesa Bonilla a la vista en un fenómeno nacional. La vanguardia, patatas de Oscar, la empresa gallega que dispara ventas por salir en Parásitos. 5 días, Bonilla a la vista, las patatas fritas gallegas de Oscar. La escena de Parásitos dispara las ventas de la marca que despacha en Corea del Sur 40 toneladas de este producto. A revista Esquire. O periodismo está morto, non é? Las patatas virales de Parásitos que seducen a Corea del Sur. Las patatas virales, francamente, son que son patacas da amarilla, del bicho. The Guardian, Lovely Surprise, Spanish Crisp Firms Cameo in Parasite leads to sales boom. Bonilla a la vista sees sales surge after its distinctive teens feature in Bong Joon-ho's Oscar-winning comedy thriller. Vale, esos últimos... Leí moitas noticias nas cuales... Sí, totalmente. Debe ser que as que lera eran previas ao Óscar. Igual o enlace, ¿no? Entonces, me parece que falan de que o pico foi en España máis que en Corea. Sí, cando dicen un éxito nacional é posible realmente. Eu tamén me creo que haya un maior pico a raíz de que empecen a salir noticias de que Bonilla se fixo eso viral ou que seña en Corea, de que, pues como vedes, é dicir, googleando en 10 segundos encontréino en 5 medios nacionales. É razonable que haya un certo pico de ventas en España porque se están facendo publicidade. Sí, entonces, eso... Porque estamos facendo publicidade. A conversación de Twitter que viche, sí, efectivamente. A conversación de Twitter que viche entre nosotros Eloi, surgiu porque a min o que dixen é que me parecía que, en fin, pues que isto era unha maniobra publicitaria por parte de Bonilla, non o facer product placement en Parásitos, sino o de convencer a todos os medios nacionales de que Bonilla se fixo famosa en Corea porque a súa lata sale medio tapada por unha mesa nunha esquina dun encuadre durante 5 segundos nunha película coreana. Sí, aí sí me creería que hai xente de Bonilla, xa non sei se pagando o español ou intentando convencer a español, supoño que a cambio de patacas. É que nin pagarlos, nin intentando convencerlos con, o sea, sobornalos, é que realmente vender unha historia curiosa é o suficientemente pouco importante como para que naide lle vaya a facer un fact-checking de si as ventas son moito maiores agora que antes. Bueno, contas a historia, sacas un comunicado de prensa, compranche a historia 2 ou 3 periódicos e despois outros 4 ou 5 e despois están todos, de repente. Eu non creo que seña moito máis estudiado ca eso, pero vai. Tamén o seu traballo fixarnos ben. Sí. O periodismo está morto, como dixo Rama, ¿no? Pois, a verdade que non vi nin sequera a imagen porque non vi a película ainda que vou moi tarde coas modas, pero tampouco son tan fan. Ainda fun por primeira vez, creo que foi por primeira vez tomar o chocolate ás Bonilla fai como un par de meses incluso, así que para que nos saiba, además de son relativamente míticos, además de polas patacas, polo chocolate con churros as cafeterías dos Bonilla. Non sei. É unha churrería originalmente. Eso creo que non saliu aínda de Coruña, esa fama. Porque originalmente son churrería, máis que pataquería, ¿no? Eu creo que sí, que originalmente churrería, despois facían patacas e despois empezaron a vender as patacas fritas de bolsa. Sí, eu tamén tiña a mesma... Pero tampouco teño moi claro. Teño, pero non sei. Bueno. Eu só as tomo unha vez ao ano que é no cumpleanos de Isma, porque é xa icónico ter que comprar a súa lata de Bonilla. E pouco máis, teño que añadir. Que non me parei, non abrín nin leí ningunha noticia e critiquei sin ler, e por eso non tiña información de que as noticias atribuían a fama en Corea a salir na peli, eu sabía que tiñan fama de antes, entonces de aí a discusión entre ambas.
Bueno, en calquer caso, gracias por ilustrarme, porque a verdad que non estaba tampouco moi ao tanto, bueno, nin de antes, nin de despois, pero bueno. Resumen rápido para Eloy. Noé sigue peleando. Eu acabei xusto este fin de semana o libro da guerra de Yugoslavia. Sigues peleando co Infinite Jest, ¿no? Ves, é que xa sabía eu que non tiñamos que meternos no tema. Non sigo peleando. Eu desde a última, eu creo que literalmente desde o día antes de gravar o último capítulo, acabara de chegar á página na que estaba naquel momento, e despois soltei o libro e non o vin coller bueno, hasta este fin de semana. Eso non é pelear. Eso non é seguir peleando, no. Darme por vencido ou tampouco, é dicir, que non me... No, pero dices que este fin de semana que lera hasta en páginas. Este fin de semana, sí, linche unhas, sí, non sei, 100 páginas ou 100 e pico. Bueno, está ben. Estamos trabajando en ello. Bueno, probablemente me vou a poñer a ler outra cousa polo camiño, porque bueno, apeteceme desconectar un pouco do libro este. Bueno. Que xa empeza a aparecer como deberes. Por eso que teño aí ali desde fai 2 meses, xa está empezando a cansarme un pouco. Tengo que decir que non me sorprende, visto como foi que cosas que empezas a sentir como deberes, que te metes moita presión. Pois nada, eu pola miña recordalo no podcast tampouco axuda. Sí, é verdad. Eso igual, pues, perdona aí, porque además fixen polo recordar pero si saquei o tema, coño. Bueno, pues nada, o lío, como decía Rama, ¿no? Cal era o tema principal que tiñamos hoxe, que xa... É de agradecer porque o tema que tiñamos era exclusivamente un Yes No, un tweet que retuitea, non retuiteache directamente, leíchelo en alguna parte, non entendiche, preguntaches se o entendíamos nosotros, e este é todo o tema do que tiñamos que falar. Sí, entonces... se me permitides, o tema é que eu xa vira instancias / mezclas do que eu entendo que son os componentes do tweet ou do meme este, que xa non entendera no pasado. Esta vez vino e dixen, este é o momento para que alguén mo conte, ¿no? En lugar de eu investigalo pola miña conta, ¿no? Pois o tweet é pois dunha persona que se chama algo así como Ranfield FTW, quizás for the win, que di... É de supoñer que di algo así como mi obra magna, , e tengo unha imagen que é unha composición de unha imagen de algunha das películas do Señor dos Anillos, supoño que a terceira, non estou seguro, pero bueno, basicamente vese por detrás perdón, pero diría que a primeira. Pues será a primeira. Posible que a primeira, parece bastante la comunidad del anillo. A comunidade del anillo, pero parece bastante optimista con os tonos ben demasiado bonitos para estar en Mordor. Xa quedaban solos na primeira. Bueno, anyway, en algún momento igual tienen que estar caminando solos, tampouco. Bueno, anyway, igual diría que eso é antes de que se lle xunten os outros dous hobbits. Bien, continuemos. Bueno, non é relevante que nos non me deixades interrumpir vos máis. Non é relevante. Todos estamos de acordo que non é, ou bueno, incluso eu son capaz de ver que eso non é o máis relevante. A cuestión é que vai Frodo diante e Sam vai detrás na imagen, vese perfectamente, ¿no? Sam dille, espere por min, señor Frodo. Nótese o min en portugués, ou a palabra portuguesa, ¿no? E debaixo de todo pon, correcto, fillo da puta, agora sí me entendo, ¿no? Entonces, eu bueno, básicamente esa frase foi a que me dixo, isto alguén tengo que explicar porque xa vira nalgún outro sitio, ¿no? Entonces, non é Rama, entendedes este tweet? Entendemos este tweet. Correcto. Bueno, eu entendo este tweet. Eu tamén entendo este tweet. Eu entendo, creo que solo a mitad. A mitad é, que non o dixemos, pero este tweet... Vale, cal é a mitad que entendes? A desa ou a de fillo de puta agora se me entende?
a de Sam. Este tuit, non me acordo, ten fecha do día 14 do 2 do 2020, que é San Valentín. Entonces, esa é a parte que entendo. Que toda esa mañá, non sei se a vosotros, pero toda esa mañá a xente andaba facendo bromas co mismo rollo. Se o soube do outro ano, olvidárame. No, sí, é de sempre, desde que naceu Twitter, eu creo. Ou probablemente desde que se fixeron as películas. É desde que se fixeron as películas. Esta primeira vez que tuve noticia desto foi un chiste no patio do colegio. Así que chegados a este punto, as bromas xa non son tanto que a xente poña unha foto de Sam indo detrás de Frodo e que poñan San Valentín, senón son, en fin, bromas referentes á existencia da broma ou bromas referentes ao uso da broma. Chegamos a este punto meta de estar un nivel por encima do que é o chiste original. Xa non me acordo, pero había o día 14 pola mañá había moitas nesa línea e composicións múltiples e xente facendo bromas. Ninguna me pareceu relevante ni indigna de mención. O día 13 Eloi vin tweets de si pausa ahora mismo a Comunidade del Anillo chegarán ás 12 exactamente da noite no momento no que Sam Valentín. Bueno, en calquer caso, sí. Eu, se vos digo a verdad, non teño memoria de ter visto isto outros anos, pero pode ser que simplemente a miña memoria pois teña unha half-life de menos. Pero bueno, esa parte sí, tamén pode ser. Pero bueno, esa é a parte un pouco que é máis sencilla e esas cousas. Pero é a miña parte que non digo que me corroa, pero que xa vi por máis sitios, é esa parte de fillo de puta, agora sin entendo. Efectivamente, xa viche máis sitios. Eu creo que fai relativamente pouco houve un tuit moi bon do paisano este que ten como se chama? A foto de perfil de Twitter que é o bar este de Marzán que tenen pintado de Cascarelo. E o bar é el Descanso. O Descanso. Sí, entre Forxán e Fazadura. Sí. Bueno, vou volver a empezar porque isto non iba a ninguna parte. No, é que ni siquiera era do Cascarelo, era de Chimpiño, nada, un desastre. Vou volver a empezar. A parte que non entendes é a de fillo de puta, agora si me entendo, ou o equivalente, que ni siquiera me acordo moi ben de como é. Isto orixínase nun vain de un portugués, ou supoño que dun portugués, que che acabo de mandar, por se o queres ver polo chat de Skype. É basicamente un tipo leendo un destes paquetes que fai Mercadona que son po mercado portugués e o mercado español. Entonces están os dous, están como en castellano e en portugués á vez. Entonces o señor está lendo cunha cara de confusión completa, dicen, pero que é isto, toallitas para bebés. Non comprendo que é isto. Que é isto? E despois lee en portugués, toallitas para bebés. Fillo da puta, agora si me entendo. É literalmente a mesma palabra, pero unha con a L e outra con a LH. Toda a diferencia que hai. Ese é un pouco a gracia do asunto. Vai que este fixo moi famoso. Hai montón de traducións que realmente a diferencia entre unha e outra pois son unha letra ou dúas letras entre o gallego ou entre o castellano e o portugués, entonces utilizase moito para iso. Entonces o que está dicindo Ransil for the win, pois ao final é o mismo, que espere por min, señor Frodo, pois ven sendo o mismo que decir espere por mí, señor Frodo, e a diferencia é unha M, fillo da puta, agora si me entendo. Hai outro tuit que retuiteo eu o día antes, creo, que é unha captura de pantalla dun tuit de Xavier Díaz, o músico que fai
discos como Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre, ou polo menos bueno, teño visto algún videoclip. Entonces, unha captura de pantalla, o tweet que retuitei eu, unha captura de pantalla, entonces empeza como a primeira parte dun tweet que é el primeiro single de As Catedrais Silenciadas de Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre, músicas de Salitre, febreiro 2020, e o comentario sobre esa foto é que isto non comprendo, e despois amplíase o foco da foto, logo amplíase a foto, vese que o tweet original son 2 párrafos. O primeiro dice o primeiro single das Catedrais Silenciadas de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre, músicas de Salitre, febreiro 2020. O segundo párrafo dice primer single das Catedrais Silenciadas de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre, músicas de Salitre, febreiro 2020. O sea, cambia primeiro, febreiro... febreiro por febreiro. Cambiaban eso, 3 ou 4 letras nada máis, en un párrafo. Exactamente. Entonces o comentario, fillo da puta, agora se me entendo. Pois, xa non me acordo dos sitios que o vira, pero claro, seguramente, pois eso, pois hai moitas bromas lingüísticas en España. Igual causoume, de feito, estou pensando igual en algún momento causoume confusión porque era algo en catalán ou algo así, que o mellor ten un pouco máis visibilidade o conflito lingüístico por ali, pero non entendía que viña o portugués a ni no medio, porque claro, se fora temas en gallego, pois ainda podía ir por aí, pero claro... Sí, que evidentemente a cosa surxiu de eso, non? De a comparación entre o castellano e o portugués, pero agora o de fillo de puta, agora se me entendo, utilízase para... Eso agora é un meme. Claro, vamos, a verdade é que eu conocía o meme desde hai tempo xa, pero sorpréndeme que foras capaz de chegar ou que xa souperas de antemán cal era o orixe. Eu, vamos, nin de broma. Eu sabía o meme en que consistía, máis ou menos que eso salira pues, das etiquetas dos produtos no supermercado e demais, pero non sabía que ibas a encontrar o vain original. Teño que xa os coitei, a verdade que é moi cortiño. Teño que dicir que levo unha pequena decepción porque cando estaba contando Noé, pensei que sería de verdad que alguén non estaba entendendo e como que se daba cuenta no momento, pero claro, aquí está teatralizado claramente. É un pouco unha crítica a que non había moita necesidade de duplicación dos dous idiomas, ¿no? Pero isto non o sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada original está en Podgalego, podgalego.agora.gal. Tedes vos fijado, é que, bueno, eu dixen o de Mercadona, por o mellor o dixen no Mercadona. Vin o novo marketing, as novas bolsas e demais de Mercadona que escriben unha letra superposta na outra. Eso é buenísimo. Dos tamaños, é buenísimo, sí. Eu non sei de que me falades. Para evitar o problema precisamente de poñer toallitas con ella arriba para bebés e toallitas con LH abaixo, o que fai Mercadona nos novos paquetes, pois é poñer como en 2 tonos distintos, pero similares pero diferenciables, pois nun trazaría o que sería unha L e noutro trazaría sobreimposto a L unha H, de maneira que só está escrito unha vez, e se o estás lendo en castellano, pois digamos que o lees digamos, por exemplo, nun verde oscuro, e se o estás lendo en portugués, pois lelo no verde claro ou algo polo estilo. Ao final tes a mesma palabra nos dous idiomas un sobre o outro. Eu non sei onde o vin, pero chamou moita atención. Mercadona ha llevado a otro nivel lo de fillo da puta, agora sí me entendo. Entonces, a tortilla fresca de patata e cebola de Mercadona, para empezar, por trampear un pouco, ponen patata and cebola, con ampersand, que é facer un pouco de trap. É facer un pouco de trampa, pero é moi bon, porque tortilla, a segunda L, pois ten unha H sobreimpresa, un H como nun gris clariño sobreimpresa encima. Medio traslúcido, sí. A
a patata ten o segunda barriga da B para convertirlo nunha batata en portugués. Tamén en clarito, e sin embargo a cebola está escrito cebola en portugués e o que está é unha L como un superíndice ou como un fantasma dunha L detrás da L de cebola para convertirlo en cebolla en castellano, o sea que ni siquiera mostran preferencia, non, polo castellano de decir tortilla fresca de patata e cebolla e despois intentamos Non hai jerarquía, non hai trampear un pouco jerarquía. para que aparezca en portugués, sino que é mezclado o idioma desde o idioma que se ve máis principalmente é xa mezclado. Sí. Iberismo, puro iberismo no o ápice do iberismo. Sí, é a tortilla para a barca de piedra. Para a balsa de pedra. Como se chama a balsa de pedra, non? Non sei, de que me falas? O libro este de Saramago de que se independizaba a Península Ibérica de Europa, que se formaba unha isla ou que se separaban os Pirineos e se iban por separado Portugal e España. Se conocía, como digo sempre, olvidada. É a balsa de pedra. A balsa de pedra. Pois sí, o Saramago estaría orgulloso, ¿no? Sí. Creo que non está tan ben resuelto o xigante absorbente. Ou non sei, non me convence tanto. Xa, sí. Sí, porque ao final sobre todo a pegatina de abaixo que pon tire del cartón do cartao, eso xa directamente poñelo en dos idiomas distintos da máis historia. Pero bueno, oye. Bueno, eu a verdade que a creatividade apláudese. Bueno, está interesante, non o vida, teño que dicir. De feito, os comentarios tamén, mira, siguen o mismo. Dice, Mercadona facendo iberismo. Sí. Mercadona reintegrada. Sí, seguro que se va suficientemente abaixo, pues seguramente alguén acaba falando de Saramago. Pero bueno, con todo isto que falamos, a lástima que teño é que iba a quedar moi ben que cando xusto despois que me explicarades que eu dixese, fillo de puta, agora sí entendo. Pero ahora como nos fomos por os cerros de Úbeda, pues ao final pues non quedou tal. Bueno, no, pero é moi fácil. Queda grabado, pode ser arreglar. Javier, estás en Yes? Sí. Eu estou en Yes. Javier, estás en Yes? Estou en Yes. Eloi está en Yes tamén. No, joder, me cago en la leche. ¿Qué pasa? Pero un momento, que paros son. Eso sí que podemos facer. Sí. Bueno, Noé, estás en Yes? Estou en Yes. Javier, estás en Yes? Estou en Yes. Eloi? Fillo de puta, agora sí entendo. Nótase que estaba planeado. Sí. A conclusión de esto é Know Your Meme en español para xa, ¿no? Non botades de menos? Podría. Moito. Sí. Bueno, moito. Sigo coa miña vida, ¿no? Pero dá a sensación de que había un nicho aí que non se está enchendo, ou polo menos hai un nicho aí. Estou de acordo. Un Know Your Meme iberismo, sí, ibérico. Podemos invitar a todos os nosos ointes a que nos manden os seus Yes de Snow a nada original vía Twitter @gmail.com. Sí, ou nadaoriginal@gmail.com, vía Twitter ou por comentarios nos nosos vídeos do canal de YouTube. Tamén, é verdad. Ou comentarios en iVox. Comentarios en iVox ou que nos lo digan a cara. Si en persona, porque despois de todo conocen-nos seguro. Sí, porque senón de que... De momento sí. Bueno, pues moi ben, rapaces, gracias pola explicación. Ahora xa me queda claro. Aquí como dato interesante que non fun capaz de meter na conversación ata agora, podo decir que cando busquei no camiño entre o traballo da casa o de fillo da puta para intentar chegar á fonte do meme, o sea, da tempo que lle dediquei un minuto, encontrei que fillo da puta
era un cabalo de carreiras da Inglaterra decimonónica. Está ben aí na Wikipedia que nos mandaches que pon que claramente aí na introducción pon que o seu nome significa, para que no entenda, sono papichi en portugués. Hai un cuadro do respetable, en principio, pintor John Frederick Herring de Senior que se chama Fillo da Puta. A culpa non é de John Frederick Herring Senior, tamén conocido como John Frederick Herring I. Está claro que será culpa do dueño do que lle puxo o nombre, pero hai un cuadro. Ou Sir William Maxwell. Claro. Sir William Maxwell. De Colonel, Fillo da Puta, son os dous cuadros de John Frederick Herring I, que dos cuales supoño que un orgulloso poseedor o Museo de Arte de Doncaster, que está en Yorkshire, Inglaterra. Así que un claramente ten un nombre mellor máis impresionante co outro, evidentemente. A decir verdad, había un segundo J.J. Snow que puxeras tú no capítulo, bueno, fai meses, do cual nunca chegáramos a falar, ocurriuseme buscalo agora, buscando entre documentos de traballo antigos, para intentar recuperarlo e falar dese, para facer un pouco de hueco, e fai tanto tempo que o puxeche que non falamos del, que directamente é un enlace a Twitter e o tweet está borrado. Efectivamente, era un tweet, non sei se te acordas, de John Muallem, falando de que se patrocinabas o seu podcast que che regalaba un pau. Sonache de algo? No, ou nin me sona. Bueno, pois isto probablemente non é nin rescatable ni nada. É unha cousa, a min teríame gustado falar del, porque podíamos falar a vez do podcast de John Muallem e da web Maricondo para vender chuminadas tipo Gwyneth Paltrow, pero a verdade é que non dá moito pé. Creo que me empeza a sonar. Sí. Estuvémoslo falando antes de que chegaras, Eloi. Quero dicir que non nos recordei hasta este mismo momento. Recordámoslo no mismo momento no que se mencionou a Maricondo. Efectivamente, sí. Básicamente eu creo que John Muallem, que ten un podcast moi raro no cual se grava a sí mismo dando paseos polo monte que hai detrás da súa casa. Entonces o que colga son audios de 40 minutos sin editar, no que o que se oe son os ruidos de unha persona camiñando por un monte, pasos e follas crujientes, e ruido de vez en cuando de que a grabadora roza contra a chaqueta ou que seña. Non fala con naide, non explica ninguna historia, non fala porque vai camiñando el solo. Simplemente son os seus sonidos de como respira e de como camiña. Unha das cousas que empezou a facer, que xa de por sí nun podcast que xa de por sí era bastante raro, pois é aceptar sponsors. Entonces camiña un cuarto de hora, supónse que chega a algún sitio no cual non haberá naide, saca un papel de unha folla, prácticamente se escuita como está sacando papel e desempaquetando e abrindo o papel. Entonces ponse a ler en voz alta a copia de publicidade que lle mandou a empresa sponsor. Suena un pouco, nunca escoitei, suena un pouco ASMR, ou como se diga eso, ¿no? Que sonará así a... Sí, eu a verdade que sí, normalmente ponome podcast para dormir, cando non, normalmente ponome podcast que procuro que non señan moi interesantes, non sei, como que non me vayan a chamar demasiada atención, e a verdade é que escutar o podcast de John Muallem camiñando é ideal para quedarse dormido. Tú escoitáchelo algunha vez? Eu escoitei unha vez, sí. Eu creo que estuve hasta suscrito, o que pasa é que bueno, en algún momento acabei no depurando, pero sí, realmente
é un podcast que é pouca, vale. Si tes problemas para irte dormir, pois poste un paseo de 40 minutos dun señor camiñando e, en principio, joder, non hai prácticamente nada máis relajante que te podes poñer a escutar. Sí. Bueno, entonces a historia é que por unha parte estaba ese podcast, por outra parte está entonces o que estaba nas noticias naquel momento cando John Wallen tuiteou o tweet que agora borrou era que Mary Kondo, a experta en vaciar armarios e quitar mierdecilla acumulada despois de anos e anos de compras que se fixe famosa, pois eso, dicindo, oye, repasa todo o que tes no armario e aquilo que non che dá felicidade no momento, pois tira con el, dalle as gracias e que sei eu, pero esencialmente desfaite del, pois decidiu facer unha tienda na súa web, un apartado de tienda, no que vende chuminadas New Age, tipo un pau, literalmente un pau, que se supón que dá buenas vibraciones ou non sei que historias. Foi moi criticada por elo, non só por, en fin, as historias New Age, sino porque especificamente pues, que unha persona se faiga famosa e multimillonaria dicindo desfaite das túas posesións para despois venderche baratijas que ni siquiera baratijas son, porque encima eran caras. No. É que mentras estaba falando puxenme a buscar a tienda. Por exemplo, unha cesta de mimbre do tamaño, creo que colle dentro un gato de menos de 3 meses. Costa $65. A mí explícame en campos de fútbol. Unha grande na que collería un gato adulto $208. Joder, así exagerado todo. Sí, aromaterapia de herbolario con olor a pajarita de papel por $27, que encima se chama niebla motivacional ahora ou nunca. Un pau de shiatsu para facer masajes shiatsu por $12. Basicamente, cando veu eso, John Wallen dixo, patrocíname o meu podcast, anunciareite lendo o cuarto de hora do paseo o que me mandes que che lea. Se me patrocinas faigoche unha oferta especial na que che mando un podcast, un pau que me encontre polo bosque que non é shiatsu, pero mandocho gratis e che cobro €12. E ese era un pouco a gracia do tweet, que me dá bastante pena ver que borrou desde entonces, a verdad. No, igual simplemente non estaba cómodo con ser unha voz máis criticando a alguén que non conoce de nada, que ao final é unha cousa na que outra vez me teño encontrado en internet de ser unha persona máis publicando un tweet crítico de alguén que non conoce de nada e dicir, bueno, isto vou non borrar porque non é que non este orgulloso ou que deixe de tal, pero sobra un pouco. Non sei, a vosotros non vos ten... Isto é unha cosa que non tedes pensado a vosotros? Sí que, de feito, sí que teño pensado e hasta o pensei esta semana sí, en reacción a un podcast que recomendou Rama, que me recomendou escoitar, que foi de How I Made This, How I Built This, sí. No que entrevistaban que era un podcast que eu non conocía. De feito, o de Guybrush de NPR. De feito, suscribíme a un podcast erróneamente que se chama How Did This Get Made? Sí, pero onde carallo está Jimmy Wales? En que capítulo está aquí? Ese é un dos podcasts que non me podo poñer para dormir porque me fai demasiada gracia, por cierto. Ao final non escoitei ningún, pero quedei aí quedei un pouco frustrado dicindo onde carallo está ali Jimmy Wales? Teño que recomendar capítulos. Hai algo moi bo. Ese é un podcast no que
Tres humoristas, Jason Mantzoukas, que agora é bastante conocido porque salen de Good Place, o que fai de bueno, non sei se vedes de Good Place. No. Sí, sí, Vale. eu sí que ves. O que fai do asistente virtual que está fabricado por Janet, que é igual que a ela, pero en versión tonta. Ese Sí. é Jason Mantzoukas. Sí. Derek. Efectivamente, o que fai de Derek in the Good Place. Jason Mantzoukas é o matrimonio de Paul Scheer e John Diane Rayfield, que é un podcast no cual ven películas espantosamente malas e rajan delas durante 2 horas. É un deses podcasts, ¿no? Pero é particularmente gracioso, particularmente bo. Está cheo de bromas internas e de ponerte a ver ou a escoitar unha hora, digamos, dos que fan ahora mismo, igual te perdes metade da gracia porque necesitas un Know Your Meme solo para un capítulo, pero hai algún bello que é buenísimo porque Mantzoukas vai ser moito a pinza e John Diane Rayfield a mitad das veces parece que non se entera de que vai a película. É moi gracioso. Xa te intentarei pasar algo. Bueno, está ben. No, realmente quedei aí suscrito, o que pasa que simplemente non lle fixen caso, ¿no? Pero bueno, volvendo ao lío, que me lío, pois a raíz de escoitarlle a entrevista a Jimmy Wales, que fala un pouco dos primeiros anos, bueno, incluso dos primeiros días, meses da Wikipedia e como foi avanzando, ¿no? En concreto fala dun incidente no que, bueno, sin entrar en detalles, pero bueno, como que se quedou, digamos, unha regla, unha guideline na comunidade de ser moi cuidadoso co que cando se critica a unha persona que está todavía viva. Crítica no sentido de falar de feitos que poden ser, non sei como dicirlo, ¿no? Non sei se polémicos, pero discutibles sobre a fiabilidade, certeza das informacións e ese tipo de cousas, ou a subjetividade, ¿no? E entón acordeime tamén, non é que eu evidentemente é unha esfera moito máis distinta, pero sí que é verdad que me acordei tamén no, hasta a hora que falamos hacia as ondas, ¿no? De alguna vez seguramente rajaremos e cousas desas que bueno, que sí, que ao final non lle damos a oportunidade a xente de defenderse, hai que ter cuidado. Sabedes, cando estabas explicando isto, Eloi, o primeiro que fixen foi coller e buscar na Wikipedia Harvey Weinstein, productor de cine estadounidense, fundou junto con su hermano Bob las productoras Miramax e The Weinstein Company. E despois xa entras na controversias. Primeros años, Miramax e Weinstein Company, problemas legales, acusaciones de acoso, tal, pero a primeira frase non se mete no que lle dá a fama a día de hoxe. Sí, está... O no, en contexto moito máis general, o cual é de acordo ás reglas da Wikipedia que tú explicabas. Que teñen sentido realmente, no, eu nunca pensara niso, pero a verdad que bueno, que entendes a verdad, ¿no? Sí. Evidentemente, sí, ao final, se queres facer algo enciclopédico, tens que ser riguroso e o máis imparcial posible. Sí, ainda que ás veces, pues, igual seguramente habría xente que seguramente hai moita xente que se ten indignado cando, por exemplo, ese exemplo que acabas de dicir, cando abrise a Wikipedia e dixese como non se llama máis importancia a isto que é o máis relevante do personaje hoxe en día neste momento, ¿no? Seguro que algún o intentou editar e despois quitaron o cambio. Supoño que seguro que se te vas a discusión, seguro que está cheio de modificacións. Sí, eso foi unha cosa tamén que contaron tamén na entrevista e que tamén me quedou coas ganas de recomendado, ¿no? De cando se te interesa un tema de verdad, entra na Wikipedia, non só entres no artículo da Wikipedia, no, se entra na páxina da discusión que se aprende tamén, basicamente. E a verdade que nunca o pensara e nunca o fixen. Pero sí. Bueno, en calquera caso, Rama, gracias pola recomendación porque foi moi interesante.
O que falas tú de que agora temos un micrófono e estamos mandando, ou sea, facendo un podcast, pues evidentemente é unha razón máis para andarse con cuidado, non? Pero eu xa casi como cousa personal. Sí, sí. Evidentemente, ou eu teño 100 seguidores non chego a 100 seguidores en Twitter e a mitad son bots. Pero que o que eu opino non deixo de opinar, pois non é relevante en absoluto, pero ainda así, pola sensación personal de decir que pinto eu meténdome en berenjenales ou que pinto eu opinando de cousas que non sei, é basicamente Sí. ainda que só seña por eso. What's making us happy today? Damos por concluído o capítulo. Pareceme ben. Quen quere empezar? Bueno, tú empezar tiñas eu unha cousa que sonaba ambiciosa nas conversacións previas, non sei se Non é moito, pero polo que se ve dáseme ben crear tensión. sí. Ocorreseme unha cousa que me pareceu o mellor interesante para contar, se o mellor, de feito, o mellor vosotros ou algún oyente ten as pistas para que eu averigüe a resposta a estas preguntas, non? Entonces, resulta que o que me fai feliz un pouco, unha das cousas que me fixeron feliz esta semana, onte fun un concerto de Editors. Comentaros, non, verdad? É unha gira que están facendo, digamos, coa excusa dun disco recopilatorio que sacaron. Sendo un disco recopilatorio, eu non lle fixen moito caso, comprei as entradas fai uns meses, e basicamente, pois, nin o escoitei, e fun co sabido, como quen di, non? E cheguei ao concerto, e notei que as cancións eran un pouco máis lentas, ou algunha delas notábase un pouco máis lentas, o cual os compañeiros cos que fun dixéronme, sí, isto xa se ve no disco. E entón eu quedoume... A realidade é que me gustan menos que as originales, pero só notei nalgunhas e noutras non, non? Entón quedou unha dúda de canto máis lentas son. Entonces, isto recordoume a un episodio de Switch on Pop tamén. Falamos moito de Switch on Pop neste podcast, que no que falaban de que para a xente de internet quedarse un pouco ou non quedar a gusto coa canción de Aladdin, de Príncipe Ali. Efectivamente, porque lle cambiaran os BPMs. Pois lle cambiaran os beats per minute. Entre outras cousas, non falaban, había máis cambios na canción que non... Reescoitei ese episodio hoxe. Había máis cambios, pero o interesante era os beats per minute, non? Entón, a dúda que me quedou de facer o mesmo ejercicio coas cancións de Editors, as cancións originales, canto yo baixaron. E quedoume a dúda de vou ter que contar como se podería facer. Como se fai isto, non? Entón, a primeira pregunta para vosotros. Tedes algunha idea de como facer isto, imagínate, no Audacity ou algo así de maneira automatizada? Porque non me quero poñer a contar poñer 24 temas ou os que señan e escoitalos e andar contando, andar buscando original aparte. Sí, eso igual non era tan discos vellos Eso igual non era tan difícil, pero porque supoño que en YouTube teñen ambas cousas, non? Pero bueno, sí, gravar a pista, metela no Audacity, se lle dera un botón, pois eso, non? O que de momento estuve consultando cos colegas musicales aí polo WhatsApp e o que me dixeron é pásame a canción que che digo eu cantos ten. Pero, non lles vou pasar 24 temas hasta que punto. Ou 12 pares de temas. Si tes colegas musicales que teñan o Pro Tools ou digamos que son máis de edición de non tanto de edición de audio como Audacity, sino de producción de cancións, igual sí que ten unha maneira máis automatizada de buscarlle ao final que é o tempo da canción. Vale, eu creo que é unha cousa o tempo da canción, sí, exacto. De ter unha pista co tempo da canción é unha cousa que se fai bastante habitualmente. Eu, desde logo, tamén o conocimiento que teño da Audacity é superficial de todo, pero a mí non me sona de telo visto. Bueno, eu tampouco nin idea. Estuve intentando encontrar por foros de Audacity
mentras falábades, non hai algún plugin para facelo dentro do Audacity, pero dice que non é moi fiable. Dice, no foro dicen, sugiero que reproduzcas la canción en Audacity y golpees con ese ritmo en esta página web. Entonces, básicamente, que escoitar a canción e ir seguindo o ritmo facendo clics nun botón nunha web. Hai algún tipo de web que teña un contador do número de clics por minuto ata as páginas. Exactamente. Use any key startupping to measure BPM. Bien. Suena todo moi manual, Suena todo moi manual. Suena moi efectivamente manual. a collerte os 12 pares de cancións e estálo facendo tú nunha web tú soliño, que para eso non necesitas a web tampouco, porque total para botar unha conta de facelo tantos clics en 10 segundos multiplicar por 6 non necesitas unha web tampouco. Bueno, pues nada. Pero bueno, parece moi interesante. A verdade é que recomendo o capítulo ese de Aladdin. Pero realmente tomando a sección esta en la que nunca iramos como unha sección de recomendacións, tú que recomendarías sería o capítulo de Switch on Pop e non particularmente o disco novo de Editor. No. Nin o espectáculo. No, o espectáculo sí. O espectáculo recomendo. O cantante o como dixemos, además fai moito... Bueno, realmente o grupo ten bo directo, aínda que non seña moi gourmet, pero a xente creo que o día, ademais, os cos que foron tamén o disfrutaron. O cantante bastante showman, é un pouco Rafael nos gestos e tamén añade diversión ao espectáculo. E bueno, é como decir, a min gustame, pero é verdad que xa vos digo, gustoume máis o concierto da Coruña. Tamén é verdad que era un pouco máis, había menos xente, estaba máis cerca, era máis fácil estar máis cerca do escenario que aquí no Pelícano, que no We Think. Pero bueno, en calquer caso, recomendable se alguén ten a oportunidade de ir a ver a Editors, por lo menos na miña opinión. E tamén recomendable, por favor, que se poña a contarlle o tempo a medio tempo das cancións. Eso é, das antiguas e das estas. E tamén o capítulo de Switch on Pop de Aladdin, tamén me pareceu interesante no momento, e tampouco é moi profundo nin musicalmente nin eso, así que pode ser un faciliño para entrar no tema. En Switch on Pop. Sí. Moi ben, Javier, tes algo tú? O meu é tamén algo moi sencillo e improvisado durante o tempo que de vir andando do traballo hasta a casa, que abrín o mail e tiña... Che deu tempo moito, porque aparte de eso... Tardo 5 minutos, en esos 5 minutos 2 foron... sobre a existencia de fillo da puta o cabalo de carreiras. Exacto. Chegoume un mail da newsletter de Planet Money, que estou suscrito, vin que era escribiu a becaria italiana que teñen, contando un pouco a situación actual de Italia en comparación, sobre todo, bueno, basanse no dato de desempleo actual en Estados Unidos, e dice que, vale, as cifras para os periodistas económicos americanos están moi ben, pero cando chegou Bianca Giacobone e veu aquelo, flipaba. Entonces empezou a falar de como deronlle esta ventaniña para que escribira, e empezou a contar un pouco a historia, a historia de como chegou el a América, estuvo empezando a contar como está a situación italiana a día de hoxe. Pódese facer unha comparativa con España, comparativa tan sencilla como buscar Italia e sustituir por España. Eu creo que as cifras coinciden todas, e se non coinciden son aproximadas. Dice, el ratio de gente de menos de 25 años buscando trabajo y no encontrándolo es del 28,6%. En noviembre de 2019, la cifra de gente que no está ni buscando empleo, ni educándose, ni entrenando, o sea, los ninis en España,
é o 28,9% en 2018. Son cifras que é un dos países con menos tasa de fertilidade do mundo, que ten moita división entre o norte e o sur, grandes niveles de evasión fiscal, grandes niveles de corrupción. O sea, prácticamente somos almas gemelas, Italia e España. Y nada, con todo esto, pues estamos preparando un viaje a Sicilia para Semana Santa. Carai. Sí. Bueno, algo máis. Pois non, pois nada máis. Ao final enchimos 1h40, como normalmente. Efectivamente. Javier, Francis Bacon. Non le chispaper. Eu cheguei tarde a isto, pero xa vira isto. Como chegastes a falar desto? Javier non lo ve. Porque Javier ten un calendario que che mandou unha foto. Sí. Citas célebres, como a cita que había era de un calendario da New York Public Library que ten tiña unhas jornadas de activismo e sobre o tema da tienda ese mes era grandes luchadores polos dereitos sociales, etc. Entonces, a tirada de calendarios que tiñan para o ano seguinte eran frases de activistas ou frases, outro calendario era, para quen fora menos combativo contra o sistema, frases de xente fomentando a lectura. Eu comprei os dous. Este que teño aquí, a frase de... Vou vos ler 2 ou 3 citas, a ver si sabedes cal dos dous, A ver, entonces pon as reglas, repite máis reglas, Rama, entonces. Acabamos de inventar como xa estábamos para cerrar, non deberás de sacar un xogo agora. Menos de 2 horas non nos valía. Entonces, as reglas son, tú vas a ler unha frase e nosotros temos que dicir, se ven do calendario, de que te anime a ler máis, ou o outro como era? O do calendario de activistas. Que te anime a manifestarte. Exacto. Veña, a ver. Por ejemplo, fight for the things you care about, but do it in a way that will lead others to join you. De Ruth Bader Ginsburg. Ese era o activismo. Activismo. Vale. Knowledge is power. De Francis Bacon. Ahora entiendo. Pues esto diría de que te anima a leer. Pois no, tamén é de activismo. Esta realmente creo que está nos dous calendarios. Vale. Pero bueno, a primeira parte anímate a ler. Todas as anteriores. A segunda parte anímate a comer bacon. Bueno, algún día temos comunidade, ahora a xente empezaría a decir, pero que alguén explique o de Francis Bacon. Foi a historia que el mencionou a Francis Bacon dixenlle, oye tú, como acordaste do meme aquel ou da historia aquela de Reddit do paisano que decía que aprendera knowledge is power Francis Bacon todo xunto e que non se dera conta talos despois de que Francia non era Bacon. Un ataque de risa importante. Foi unha pena non terlo grabado. É que é grandísimo isto. Ahora reírame moito tamén. Vamos, imagina o tío aí todo serio. Dice Francis Bacon. Ay, bueno. Nada, unha pena que non vai entrar. Ainda que só seña para ter un título que non seña fillo da puta no episodio. Francis Bacon, fillo da puta. Francis Bacon, fillo da puta. Claro, o paisano cando o veo escrito por primeira vez, knowledge is power. Dixo agora. Despois Francis Bacon dixo, fillo da puta. Esto ten que entrar, por favor. Que despois teño que editar isto, pero para que digo nada. Esto era buenísimo, é o mellor do capítulo.
How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings.